Imposible o acordo en Pontevedra para facer unha declaración institucional do Concello contra a guerra de Ucraína. Ao Pleno chegaron esta mañá dúas mocións. Por unha banda de BNG e PSOE que reclama a resolución do conflito no marco da ONU e da OSCE. Se alguén quere sacar rédito político deste desastre, que non conte cos socialistas. E que unha forza política como BNG, declarada sempre pacifista, antimilitarista, trague co que os dictados que desde Estados Unidos manda o señor Biden, un non a guerra claro, un non a guerra non alineado con ningún bando, un non a guerra que opte pola diplomacia como solución aos conflictos, aí sempre imos estar. Pola outra, do Partido Popular, un documento no que, ademais de pedir a fin da guerra, reclamaban un apoio explícito á estrategia de acción da OTAN. Hai que escoger un bando que es la Rusia de Putin o la Unión Europea. Hay que escoger un bando, la Rusia de Putin o la OTAN. Y ahí está el problema. Todos sabemos quién rompe los consensos. Siempre es el BNG en Galicia. Me llama la atención que en este caso el PSOE de Pontevedra haya sido copartícipe de blanquear a un partido. Durante as súas intervencións, Rafa Domínguez centrouse en interpelar os concelleiros socialistas reclamándolles o seu apoio, acusándoos de facer seguidismo do BNG. El PSOE de Pontevedra son borregos, reitero, segunda acepción de la RAE, porque siempre se pliegan a la voluntad del BNG. Por respeto ao pobo ucraíno, o que temos que facer é intentar evitar que isto se convirta nunha confrontación política ou que isto se convirta en un arma arroxadiza duns contra outros. Miles de víctimas, millóns de refuxiados, consecuencias económicas profundísimas para a sociedade galega e vostede ven aquí a facernos un mitin. Finalmente, a moción de socialistas e nacionalistas saiu adiante cos votos a favor de case todos os concelleiros, incluídos os do Partido Popular, coa excepción do edil non adscrito Goyo Revenga, que optou pola abstención. A proposta do PP pola súa banda só foi apoiada polos concelleiros populares. O ambiente de tensión no Pleno contribuiu unha nova protesta de funcionarios municipais e bombeiros contra o goberno local, no marco do conflito laboral que manteñen aberto.